No momento no que chegan no ano 45, Galloso e Seoane dañen un impulso moi importante ao desenvolvemento do partido en Galicia e tamén a guerrilla comunista, non? Crearon moitos quebradeiros de cabeza ao réxemen hasta o punto de que cando o réxemen os buscaba fundamentalmente no monte, non podía imaginar que estuveran en plena Coruña, non? Tiñan unha cita e se presentan na plaza de Lugo en Coruña. Rueda xa chega a él e chama polo seu nome, Julián, que é o nome de guerra de Seoane, lle pon a mau nombre e dice: que tal, Julián? É o sinal para que a Policía Armada o deteña, non? Foron as torturas brutais as que estaban acostumbrados prácticamente todos as persoas que combatían na loita clandestina, pero no caso destes máximos dirixentes eles pensaban que iban a caer moitos máis e ao final caeron 11 nada máis, non? O cual para o réxime, sobre todo para a Guardia Civil, pois era como un pequeno fracaso, un éxito coller ao xefe da guerrilla e ao xefe do Partido Comunista en Galicia, pero sen embargo un fracaso porque non produce unha caída cualitativamente, sí, pero cuantitativamente pensaban que iba a ser maior. A ferida aberta no 36, un podcast de Nuria López.